Bueno, bos días. Son David Rodríguez, escribín este libriño Superaboa, que saca a editorial Xerais. Por iso vos estou aquí falando. Moitas gracias antes de nada a todos vos pola atención e agardo que vos resulte de interés esta charlilla. O primeiro que quería decir é explicar un pouco como xurdiu a idea de facer este libro sobre as superaboas e os superabós, non? Basicamente foron a raíz de dúas ideas, non? Unha, pensar si pensamos na historia recente de Galicia, xeracións para atrás, pois igual as xeracións dos meus pais e dos meus avós, era bastante frecuente, como daquela moita xente tivo que emigrar para, bueno, gañarse a vida un pouco, porque aquí non había moitas oportunidades de sair adiante. Pois esta xente que emigraba era bastante frecuente que se tiñan nenos pequenos, pois os deixasen cos avós, non? Fosen ao estranxeiro a traballar e mentres os nenos quedaban a veces durante anos ao cuidado dos avós. Entón, de alguma maneira, xa daquela había unha especie de superavós que se encargaban aí destes rapaces, destas rapazas, non? E entón, eu pensando ahora no noso presente, pois dime de conta de que, de certa forma, aínda que as nosas circunstancias son moi diferentes e o noso modo de vida é moi diferente ao daquela, en certa forma se estaba repetindo a cuestión esta de que, bueno, os avós tiñan que volver a tomar moita responsabilidade na crianza dos netos, non? Porque ahora xa non era tanto por a cuestión da inmigración, que seguramente é algo que ahora afecta máis aos mozos e as mozas, como atender aos nenos porque os pais traballan moitas horas, traballa o pai e a nai, cuns horarios que a veces non é fácil de compaxinar pois, cunha vida familiar máis ou menos normal. E entón, para facer fronte a estas dificultades en moitas familias, pois de novo, os avós e as aboas exercen casi como de segundos papás, non? E eu isto o vin tamén pola miña experiencia persoal, porque teño un neno de 9 anos e teño unha sobrinha de 8 anos e teño outra sobrinha de un aniño e pico e os avós están aí a tope con eles, claro, axudando tanto a mí como a miña irmá, pois cando a veces é necesario que se queden con eles, ou comer con eles, ou recollelos, ou traelos, bueno, sempre están aí de alguma maneira. E entón, pois eu un pouco fixándome nesa realidade que vía e na relación que establecían os rapaces que temos na casa cos avós, pois dixen aquí hai unha historia, porque aquí pasan cousas chulas, cousas divertidas, cousas a veces non tan divertidas, pero que forma parte da vida. E entón empecé a tomar notas destas cousas que vía, do meu fillo, da miña sobrinha, cos meus pais, e a partir de que tiña xa pois, unhas cuantas anécdotas, pois me puxen a escribir todo iso. E despois tamén se me ocorreu pois, que podía encargarme tamén da ilustración. Parte das cousas ás que me dedico do meu traballo, digamos, está tamén a ilustración, ainda que, fago tamén outras cousas relacionadas coa edición, coa creación de libros en xeral. E entón, pois, me animei tamén a ilustrar o libro da Superaboa. Entón, creei estes dous personaxes, que son a aboa Rita e a Antía, que é esta nena tan fedello e divertida, e decidinme tamén a dibuixalos. Podo ensinarvos, para que vexades outras cousiñas que fixen no pasado relacionado coa ilustración. Este é un libro que un cancioneiro infantil de cancións así tradicionais, moi relacionadas cos animais, que é un libro de Manuel Rico Berea,
e eu ocupeime das ilustracións tamén. E aquí vedes a portada. É un libro que trae un CD tamén para escoitar as cancións. É un libro moi chulo. E estas son algunhas das ilustracións que fixen eu, que son diferentes ás da Superaboa. Son, bueno, outro estilo. Aquí un raposo. A ver que máis. Unha xoaniña. Bueno, son todos animaliños. A ver que outro. Aquí un cabalo. E nada, é un libro que tamén, bueno, está moi chulo tamén. E despois, que máis fixen? Bueno, isto xa, aquí xa non era simplemente as ilustracións que as fixen deste libro disco, este é un libro CD, porque é unha banda de música, a banda dos Cueiros, que nesta banda eu tamén tocaba a guitarra. Esta é unha banda que fixemos con xente de Vigo e da zona do Valmiñor, de Gondomar e de por aí. Aquí temos unha foto do grupo tocando, que pasábamos moi ben. Ora hai tempo que non tocamos, pero bueno, tuvemos unha época que tocábamos bastante e pasábamos moi ben. E os nenos que viñan a vernos creo que o pasaban tamén moi ben. E neste libro tamén, bueno, me encarguei tamén de ilustracións, que, por exemplo, a canción dos 5 lobiños, coñecida. Estes pitiños. E, bueno, como vedes, pues, esta é a experiencia que teño así, ilustrando anterior a da Superaboa. E agora tamén vos podo ensinar unha cousa na que estou traballando agora, que vai ser un libro sobre Vigo, un pouco historia de Vigo, sí, por dicirlo así, podería ser historia de Vigo. E eu o que fixe neste libro, a parte de ilustración, son retratos das persoas das que falamos nese libro. É un libro que estou facendo con outra persoa e que espero que saia cara ao verán. E eu estou facendo os retratos. Aquí están todos xuntos, pero, bueno, no libro irán en cada apartado. Aí vedes os señores e as señoras das que falamos no libro. E eu fixen esta especie de retratos así a medio camiño entre a caricatura e o retrato realista. E, bueno, estas son un pouquiño as cousas que fago e que levo feito. E non sei, se me ocorre o millor que podemos falar agora podo ensinarvos un pouco como é o proceso de debuxo, como debuxo eu. Utilizo, bueno, un par de programiñas no ordenador e utilizo isto, que é unha tableta gráfica para dibuixar. Isto conectas ao ordenador e se usa esta especie de lápiz que detecta as liñas e podes dibuixar casi como se fose un lápiz tradicional, non? Entón, aquí teño aquí un programa xa medio aberto para que vexades. A ver, primeiro, vamos a ver este. Vale. Estes son debuxos de Superaboa. Este, pois, é un debuxo simplemente rotulado. Primeiro, bueno, hai un debuxo previo, así medio a lápiz rápido, e despois hai este rotulado. E unha vez teño este debuxo, o que fago, o traio para este programa, e aquí onde, este xa é o definitivo, aquí é onde coloreo e meto texturas e tal. Este é un exemplo para que vexades. Isto sería un bosquexo así en bruto dunha das ilustracións, tamén a lápiz e papel. Escaneo, traio para aquí, o rotulo a través do ordenador, e despois aquí tamén pois o coloreo. Esta é a ilustración que se ve no libro.
E agora vou vos ensinar outro que teño aquí medio feito. Aquí, este. Vale, este é un debuxo que teño medio feito que é, pois, sería o rotulado. No, neste programa que ten aquí unha ferramenta estupenda para dibuixar. Ten varias ferramentas para dibuixar, pero esta é moi boa porque é moi, como dicirlo, moi intuitiva e é unha ferramenta na que o programa colabora bastante, non? A hora de facer as liñas, entón quedan, bueno, se te esforzas un pouquiño, poden quedar liñas absolutamente perfectas, non? E é unha cuestión de botar tempo hasta conseguir o que queres. Despois lle podes cambiar un pouquiño a forma, facer, darlle grosor, despois incluso podes aínda, pois, facer que unha liña sea máis grosa ou menos. Bueno, ten moitas variables para, unha vez tes a liña feita, darlle un montón de matices diferentes, non? Entón, con esta ferramenta, unha vez tes ben a partir do debuxo a lápiz ou ben desde cero, dibuixando aquí, pois empezas a facer o que é o debuxo rotulado. E ora aquí, por exemplo, este debuxo se poderían meter, pois, a ver, se podo... Vale. Pois nunha capa nova, para non inmiscuirse no que está feito xa, pois se lle pode dar sombriñas, por exemplo. Un pouco algo, bueno, o estilo así que uso nalgúnas das viñetas do libro. E dou así unhas sombriñas. O importante deste tipo de programas non é tanto saber dibuixar, porque realmente o programa axuda moitísimo, como ter paciencia para ir aí pouquiño a pouco dándolle forma ao debuxo, non? É máis unha cuestión de paciencia que outra cousa. Son programas que están xa moi pensados para axudarte a que o debuxo quede estupendo, claro. Quizás o máis difícil tamén é porque a tableta, claro, tú ao dibuixar na tableta non dibuixas na pantalla, entón eso a veces confunde un pouquiño e tes que acostumbrarte. É un pouco como un pianista que ten que acostumbrar a man dereita e a esquerda que cada unha vaya por un lado. Pois aquí un pouco igual, tes que acostumbrar a que unha cousa é o que miras en pantalla e outra cousa é como debuxas tú na tableta, non? Como van os dedos na tableta. Bueno, ahora isto, por exemplo, como teño nunha capa todas xuntas, podo seleccionalas, podo modificalas, cambiar o tamaño para que quede mellor. Entón queda como máis fino todo. Vedes que, bueno, eso está pensado para facilitar un montón o proceso de debuxo. Casi non hai nin que molestarse moito en facer aí uns grandes trazos, porque podes melloralos despois. Iso é, bueno, é difícil que non queden ben. Pois aquí podemos facer un poquinho máis para que vexades e despois xa pasamos a colorear. Isto eu, bueno, anímovos, ahora, se mentres fago isto, anímovos, non fai falta tampouco ordenador, ainda que, bueno, ahora en moitas casas pois hai tablets que moitas delas traen programas ou incluso é fácil atopar apps de debuxo gratuitas ou se non son totalmente gratuitas, sí que te deixan moitas funcións gratuitas e despois se te interesa e che gusta moito, pois podes pagar por elas e tampouco son moi caras.
si xa queres, dis, bueno, esta podes probar varias e a que che gusta, dices, pois esta me gusta, ben. Vou dicir aos meus pais a ver si me regalan no cumple ou no Nadal ou cando sea. E é fácil acceder a isto e empezar a dibuixar. Eu, por exemplo, o meu neno que ten eso, 9 anos, pero xa hai tempo que debuxa e debuxa en papel, e debuxa en tablet, a veces lle deixo o meu ordenador tamén, e enseguida lle colle o truquillo isto dos programas de debuxo, é unha cousa que son moi agradecidos e enseguida te enganchas a eles, non? E que iba a decir? Pero bueno, de todas formas, tampouco é necesario ter o programa de debuxo. Un papel e un lápiz pódese dibuixar estupendamente, facer cousas moi chulas e despois colorealo con pinturas ou acuarelas. As acuarelas, por exemplo, son moi chulas para dibuixar así os nenos, para colorear. E tampouco é necesario ter un programa. E un papel e un lápiz o ten calquera. O que hai é que ter imaginación e botar tempo aí, non ter presa. E eu creo que é algo moi bo para os nenos e as nenas, porque a veces agora estamos nun mundo con moitas distraccións, no que temos un montón de aparatiños, un montón de cousas que nos están aí chamando a nosa atención e a veces non nos deixan concentrarnos en algo e disfrutar tamén de concentrarse nunha sola cousa, non? E o debuxo creo que para iso é unha cousa moi boa, porque estás aí enfrascado no teu debuxo, estás tranquilo, relaxado, olvídaste un pouco do resto do mundo e ao mesmo tempo estás estimulando o teu cerebro. Eu creo que é unha actividade moi boa para os nenos e para as nenas. Bueno, ahora copio isto, o selecciono e o copio e o vamos levar a outro programa que é onde coloreo. Vou levar o primeiro, despois comparto a pantalla con vos. Estou no pegando para telo aí e agora non podedes velo, pero enseguida por poñer. Vale, vamos a compartir a pantalla. Vale, pois aquí temos o debuxo pegado neste outro programa. Bueno, este programa é o coñecidísimo, seguramente que algún o coñecedos, ou igual se preguntades aos vosos pais, é Photoshop, un programa moi coñecido, e un programa que, aínda que inicialmente estaba pensado para a fotografía e é un bo programa de postproducción ou de mellora da fotografía, pois tamén ten outras funcións, como, por exemplo, sirve como programa para colorear. E agora, para colorear, o que facemos, pois temos aquí unha capa, nesta capa está o debuxo. Eu podo borralo, podo ocultala, podo poñela, e o que fago é crear esta nova capa e entón podo dibuixar aí, de maneira que o original ou as liñas non se van estropear nunca, ainda que te equivoques, non vas a estropear o debuxo original, entón podes pintar con moita máis tranquilidade. Vou abrir algunha das viñetas do libro para coller as cores. Esta é unha das viñetas que sale no libro. Entón, eu agora aquí con esta especie de cuentagotas que hai aquí, podo escoller a cor e entón así teño exactamente a cor que quero utilizar. E agora, nada, collemos un pinceliño e vamos coloreando con calma, pouquinho a pouco, enchendo todo. Esta é unha das formas que hai para colorear. Hai outras formas igual máis rápidas, pero, bueno, tal e como está feito este debuxo, non me vai deixar facerlo desa maneira, entón vou tener que poner así. Pero, bueno, hai que saibades que hai outras maneiras que son moi rápidas, seleccionando zonas enteiras
e dándolle un debuxo a toda esa zona que seleccionaches, por exemplo. Entón, eso, claro, axiliza moito o traballo, non? Se tes moito que colorear, utilizando ese tipo de técnicas, pues acelera moitísimo o traballo. Vamos ahora co vermello. E aquí lle damos tamaño que queiramos ao pincel. E nada, vamos aí coloreando. Outras das cousas tamén bueno, que eu vos convido a facer, non? É intentar crear un libro enteiro, non? Pois como este, tendes o exemplo este da Superagua. Unha pequena historia, que tampouco ten que ser unha cousa moi complicada, nin unha pequena historia que se vos ocorra, crear uns personaxes, darlle unha pequena personalidade a cada personaxe, unha pequena trama, e unha vez tendes escrita a historia, pois o ben tipo viñeta en plan cómic ou en plan libro ilustrado, facerlle uns dibuxiños a eses personaxes que vayan acompasados co texto, e unha vez tendes todo iso, montalo todo en folios doblados a metade, onde este o texto, pode estar nunha das carillas o texto e noutra carilla a ilustración que fagades, o debuxo, os debuxos que fagades. E despois facerlle unha portada, unha contraportada, na contraportada podedes poñer, que é o que suele vir nos libros de verdade, pois un pequeno resumo sobre de que vai o libro, ou tamén lle podedes poñer unha pequena biografía do autor, que sería vos, o vosso nome, onde nacestes, bueno, como este sería o vosso primeiro libro, pois teríades que poñer que é a primeira creación, e des o título, a data de creación dese libro, e incluso podedes inventar unha editorial, e lle poñedes un nome editorial, cun logotipo, eso de facer logotipos tamén é unha cousa chula, poñerlle un simboliño que acompaña o nome da editorial, colocades eso todo no libro, e unha vez está feito, pois podedes grapalo, coa súa portada, todo chulo, e acabades tendo un libro. E, bueno, ao final, o que é o traballo de edición real tampouco vos pensedes que é tan diferente diso. A diferencia é que agora se suele facer casi todo con programas de ordenador, son programas chamase de maquetación, e neses programas colocas o texto, colocas as ilustracións, colocas as portadas, colocas portada contra portada, colocas a foto do autor, colocas todo, e unha vez o texto todo colocado, pois o único que faz é mandalo a unha imprenta, e na imprenta é onde realmente fabrican o libro. Vos no vosso libro non necesitades imprenta, e tampouco, bueno, podedes facer varias copias, se queredes fotocopiando, pero basicamente tampouco é moi diferente o traballo da editorial. Únicamente que, bueno, faise todo así que quede todo como máis colocadiño, bueno, máis profesional. Pero para empezar así a facer libriños en casa é moi fácil. E tamén é moi chulo ter despois na túa biblioteca cos teus contos e os teus libros que che gustan, pois ter algún libriño teu tamén, claro. Eso enche moito. E seguimos coloreando. Ui, me pasei de grande con este. Bueno, hai moitos coles que, polo que estou vendo, que xa fan cousas parecidas, por exemplo, facendo xornais, así entre todos, que realmente é parecido ao de facer un libro. O único, o outro, pois é unha cousa igual máis persoal, na que se pode facer cada un na súa casa, facer cada un contando a historia que máis lle guste,
as ilustracións propias, como cada un considere que ten que ser, porque esa é outra. Despois tamén, a veces hai moito de non, é que este debuxa ben, eu non debuxo ben, e non sei que. Bueno, iso todo é moi relativo. O de debuxar ben, debuxar mal, a veces tamén o que son estilos diferentes. E non todos temos o mesmo estilo, nin temos por que telo. Entón hai que lanzarse, non ter medo, nin pensar que un non debuxa ben ou que un non escribe ben. Non, isto é todo cuestión de práctica. E canto máis practicas, pois mellor eres, claro. Aquí ahora vamos a ver, a quitarlle o vestido a Antía. No libro, se vos fixades, cando o leades, os debuxos están feitos todos, eu penso que non hai máis de 4 cores. Están todas as ilustracións feitas con 4 cores. Era algo que me gustaba tamén, non querer utilizar 40.000 cores, senón intentar solo con 4 cores que fose suficiente. É como un pequeno reto, decir, bueno, a ver se son capaz de colorear todo o libro con 4 cores. E é posible, claro que é posible. Vamos a pintarlle o pelo. Isto, como vedes, é unha cuestión de paciencia, de estar tranquilamente. Eu moitas veces o que fago cando estou así pintando, debuxando, poño música, gústame moito a música, e poño música e nada, con calma, poñome a pintar tranquilamente. Pero bueno, pos desto, supoño que xa sabedes moito, porque nos coles teñen, bueno, nos pintan moito. Eu sei polo meu fillo que hai que dibuixar moito, e hai que colorear, e nas clases de plástica seguro que facedes estas cousas. Bueno, pois aí teníamos máis ou menos un inicio de como se colorean as viñetas da Superaboa. Bueno, para agardar, poñemos un nome aquí, Superaboa. Guardamos o arquivo. E así é como se empezaría. Bueno, vou poñer xa o vídeo de novo para que vexades. A ver. Non sei se quitar. Bueno, aí creo que ahora se volve a ver a cámara. Bueno, pois non sei moi ben que máis vos podo contar. Eu agardo que se ledes o libro, que vos guste. Gustaríame pensar que moitos e moitas de vos seguramente vos identificades con algunhas das historias o sea, de anécdotas que se contan, porque seguro que moitos de vos tamén tendes unha relación forte cos vosos avós e as vosas aboas. E, bueno, espero que o libro sirva para que de alguma maneira reflexionedes sobre que significa isto de estar cos avós, a importancia que ten, e como é de importante querer moitos avós, porque os avós están aí cando fan falta bueno, dando o seu cariño aí incondicional, non? Entón, como este libro é unha homenaxe a eses avós, pois agardo que vos guste e espero que vos resultase interesante a charla, que non fose moi aburrida e, bueno, xa nos veremos por aí. Adeus.